O presidente da Asociación de Empresarios de Ribeira, Francisco Martínez, ven demostrar unha vez máis o seu malestar pola tardanza e a falla de implicación do goberno municipal para levar adiante unha actuación, como é a construción do novo polígono, para el fundamental para o desenvolvemento futuro do municipio. Martínez non entende como a día de hoxe aínda non se procedeu á adquisición dos terreos pendentes para poder executar o proxecto. Sabemos ben que estamos parados porque non hai compra desas dúas parcelas. Tan pronto esas dúas parcelas estean adquiridas, como vos reitero, a Xunta está comprometida para elaborar uns convenios para poder desarrollar o suelo e, por a nosa parte, intentar que os empresarios, os demandantes de suelo industrial, que nos den uns plazos para que realmente se queiran instalar no noso polígono, que é fundamental para Ribeira. Por esta razón, solicitalle ao Concello que dunha vez por todas axilice todos os trámites necesarios que posibiliten a posta en marcha deste importante proxecto para a localidade. Xa non sabemos máis o que temos que facer, porque, en fin, desde maio, que xa se estaba establecido, estamos xa en agosto e todavía seguimos sin ter esas dúas parcelas adquiridas, pois o problema sigue aí. Nós temos en conta que temos o compromiso ca Xunta de Galicia que vai apoiar a construción do polígono, aunque é unha obra do Concello, pero, bueno, en ese sentido non podemos decir outra cousa máis que o Concello compre esas dúas parcelas. Animalos, a ver se ao fin e ao cabo as compran dunha vez e poder ir para adiante, unha cousa que sabemos que xa se está demorando xa demasiado, pero non por parte nosa, os únicos que están demorando de principio isto é o Concello, lle parezca ben ou mal, é a realidade, non hai outro motivo máis.